Muro reclama ao berro de pediatra xa que se restableza este servizo no centro de saúde. Preto de 300 persoas concentráronse opoñéndose á situación actual. Máis de 900 nenos de Muros e Carnota son atendidos por unha única pediatra. O curro da praza de Muros ateigouse o sábado pola mañá de persoas que berraban xuntas un lema claro, pediatras xa. Máis de 300 veciños e veciñas participaron na concentración coa que se demanda que se restableza con urxencia a normalidade no servizo de pediatría no centro de saúde do local. A mobilización foi convocada polas AMPAs dos centros educativos de Muros. A nosa demanda é que restablezan o servicio de pediatría. No centro de saúde de Muros temos dous cupos, dous pediatras, un deles leva un ano de baixa, de momento non mandaron nin sustitución dese pediatra, e todos os nenos que estamos dentro dese cupo temos que ir a consulta da outra pediatra. Non temos acceso nin a aplicación do Sergas móvil para pedir as citas, únicamente podemos chamar ao centro de saúde e dannos socos en función da axenda dos socos que teña a outra dos profesionales disponibles. Pediatra que tamén atende os máis pequenos de Carnota, polo que a profesional que está activa ten un cupo de 900 pacientes. Que demandamos? Que por favor restablezan os servicios. Se o centro de saúde de Muros tiña 2 plazas de pediatría, pois que sigan mantendo esas 2 plazas de pediatría. Cando a pediatra non pode acudir é substituída por outro profesional, pero só de 8 a 12 da mañá e tampouco todos os días, segundo denuncian. Nenos de 0 a 3 anos son derivados a UTEs ou Noia cando non hai servizo de pediatría no centro de saúde de Muros e os maiores desa idade son atendidos polos médicos de familia do ambulatorio. O goberno local apoiou a concentración e a alcaldesa María Lago reclamou accións para solucionar esta situación. A non cobertura das plazas de pediatría do noso concello é un síntoma máis do abandono que está sufrindo a sanidade, pero no caso dos povos que estamos máis afastados do centro da área sanitaria, como é o noso caso, pois resulta aínda máis gravoso, porque no noso caso, para acudir a un centro especializado como son os hospitais, temos prácticamente unha hora de camiño, non? Está moi ben dicir que os médicos de cabeceira son profesionais que poden atender as persoas dende o inicio da súa vida, pero bueno, todos sabemos que os pequenos teñen unhas particularidades especiais que deben recibir unha atención especializada. Reafirmou o apoio do goberno local na demanda feita polas AMPAs e as familias. Dende o Concello hoxe acudimos colaborando ante a convocatoria que fixeron as AMPAs dos nosos colexios, e se ben estou como alcaldesa tamén é certo que estou sobre todo como afectada, posto que eu tamén teño pequenos que están en idade de ser atendidos por un ou unha pediatra, que é o que vimos reclamando. Apuntou que mandou un escrito á Consellería de Sanidade amosando a súa preocupación. A Administración Autonómica respondeulle aportando unha serie de datos relativos a ratios, polo que sostén que a nivel nacional se establece un cupo de ata 1000 nenos como referencia para a pediatría de atención primaria. A Consellería de Sanidade precisa que no caso de Muros hai asignados 938 pacientes pediátricos, cifra que afirma se adapta aos estándares recomendados.